Coa nova normalidade, a Secretaría Xeral pro Deporte deu o visto bo ao protocolo de prevención presentado pola Liga Galega de Remo. Esta aprobación permite que os clubs de remo poidan adestrar no mar tras case 3 meses sen facelo. O máis chocante foi toparnos con que en outras comunidades poderan baixar antes que aquí. Creo que, por decirlo a grosso modo, creo que non pode haber unha diferencia, sobre todo se estamos na mesma fase de desescalada, que no País Vasco e en Cantabria podan baixar e nos aquí non. Esa semana, a ver, non é determinante, pero, bueno, ao final, pues, esas diferencias non as entendemos. Para poder adestrar é necesario que os clubs cumpran coas medidas de prevención. En principio, o club solo o estamos usando do almacenaje de barcos, nós vimos cambiados da casa e nos duchamos na nosa casa para intentar, pois, non mezclarnos moito. E basicamente no club, pois, de 6 en 6, na Traíña, pois, como, bueno, se pode ver onte, pois, baixamos completos con mascarilla. Os clubs teñen agora por diante só un mes para preparar a Liga e adestrar no mar, o que condicionará esta Liga 2020. Eses 3 meses, ao final, esa posta a punto das traineras se reflite na velocidade que vas a alcanzar, sobre todo na cadencia das paladas. Pero, bueno, habrá que adaptarse, todos partimos do mismo sitio, bueno, o aficionado prácticamente non vai notar diferencia de si leváramos 3 meses baixando o mar, non, nós sí, evidentemente. Na Liga finalmente non participarán 8 equipos por medo ao contagio, entre eles a Megrove e Ribeira Feminino. Os que si o fagan deben respetar as medidas sanitarias. Ademais, a Liga fará un seguimento dos remeiros para evitar contagios. Se está falando de que seguramente teñamos que tomar a temperatura aos remeiros antes de ir para a regata, e na propia regata, pois, a ambulancia que está contratada ou o servicio sanitario que está contratado lle tomará a temperatura a todos e se hai algún caso que non dea nos parámetros, pois o mandarán para casa. Na Liga participarán 8 equipos da contorna. Vilaxoán, que aspira a loitar polos primeiros postos da Liga, Meco, Rianxo e Cabo B, que agardan estar na zona media alta, e Muros e Esteirana co obxectivo de evitar o descenso. Na Liga Feminina, Cabo loitará pola vitoria, mentres que Rianxo debutará na competición co obxectivo de formarse na Liga. A categoría B volve a Pobra coa vista posta no ascenso.